Reducir nun 50% a emisión de gases de efecto invernadoiro, fomentar o autoconsumo enerxético, potenciar sistemas de recollida eficientes, facer unha xestión responsable da auga de todos os ecosistemas, evitar a despoboación nas parroquias, potenciando a economía local. Esa é a folla de ruta marcada polo Grupo Municipal de Cidadáns para facer de Pontevedra un referente no desenvolvemento sostible. Con estes obxectivos enriba da mesa, o voceiro da agrupación Laranxa, Goyo Revenga, levará ao vindeiro pleno unha moción na que pedirá ao resto da corporación que se una a declaración de emerxencia climática. Son una serie de medidas que pueden sonar a brindis al sol, pero que muchas veces pequeños gestos como ayudar al reciclaje, incentivando que se recicle y premiando a la gente que recicle con máquinas, ayudando el tema del CO2, evitando que se compren coches que emitan grandes cantidades de CO2, evitar que el plástico esté presente en las actividades del concello, pequeños gestos, pero que al final esos gestos, sumado a los de muchos concellos, pueden hacer que mejoremos la vitalidad del planeta. Esta moción, que foi presentada por urxencia en Suyo, pero que foi posposta finalmente a setembro polo alcalde, non será a única moción que presentará no pleno a agrupación Laranxa. Goyo Revenga instará ao Goberno a constituir e a poñer en marcha un Consello Municipal de Deportes, co objetivo de fomentar a actividade dos clubs pontevedreses. Creo que es una forma de reconocer el trabajo de estas personas, de estos críos, de estas jóvenes que con su esfuerzo están poniendo el nombre de Pontevedra en España y en muchos casos en el mundo. Goyo Revenga aproveitou a presentación destas mocións para facer unha valoración dos primeiros meses de mandato. O voceiro de Cidadáns en Pontevedra asegura que aínda queda moito traballo por facer en temas como a limpeza na cidade ou a visibilidade e a sonoridade nos concertos das peregrinas e denuncia tamén a falta dun goberno único. Con respecto a lo que ha pasado estos 2 meses en el Concello de Pontevedra, pues teño claro que aínda non vexo moita coordinación no equipo de goberno. Eu non sei, parafraseando o ministro Ábalos, se isto é un goberno de coalición, un goberno de colaboración, ou son 2 gobernos en un, que moitas veces é o que asemella, non? A pesares destas críticas, o representante de Cidadáns asegura que nos vindeiros 4 anos fará unha posición construtiva centrada en buscar o mellor para a cidade e para os pontevedreses.